queremos falar sobre a escola. Nós creemos que a escola é moi importante porque sen ela non poderíamos ter un bon traballo e ademais viviríamos en peores condicións. Pero por outra parte, ter que ir á escola a veces resulta un pouco repetitivo debido a que hai algunhas asignaturas que son un pouco rollo. Pero vendo os nenos que están sen escolarizar, pensamos que non somos moi afortunados, porque eles ao final eles teñen ganas de aprender e non poden. E a toda esta xente que se queixa porque ten que ir á escola, pois dicimoslle que non se queixe tanto porque por sorte podemos ir a ela. E pensamos que é moi inxusto que os nenos de África e de outros sitios pobres non poden ir á escola.